Pois agora vamos a seguir con o sentido do oído. De acordo? Se queredes saber máis cousas sobre os sentidos, lembrade que podedes ver outro vídeo sobre a vista. Veña, imos alá. E agora, como podemos facer para coidar os nosos oídos? Bueno, pois hai que limpar os oídos cando nos duchemos e secalos moi ben despois. Non debemos introducir nada punzante no oído. E para escoitar música, o que debes de facer é poñer o volumen non moi alto, de acordo? Cando utilices os auriculares. E se tes algunha molestia nos oídos, non dubides en visitar ao médico especialista dos oídos, que se chama otorrinolaringólogo. Bueno, pois ata aquí este vídeo sobre o oído. Supoño que vos gustou moito. Se é así, dadelle a gústame. E xa sabedes. Ata o próximo vídeo, guapis. Ata logo.